Imos a dar o paso ao seguinte ponente, que é Francisco... Este paso que está... Sí. Francisco... No. Déxame cambiar aquí para aquí. Disculpa, Inciño. Francisco Fernández Rey, Paco. Paco é de Ceciñáns, pai mariñeiro e nai peixeira, é catedrático de Filoloxía Románica da USC e responsable do arquivo do galego oral do Instituto da Lingua Galega. Ten escrito unha chea de artigos sobre o léxico mariñeiro, sobre Cabanillas e en xeral sobre lingua galega viva. Paco, cando queiras. Estou mirando para Que cambiar. necesitas? Non, para cambiar. Entón, aquí, mírase, aquí vai aquí para baixo, ¿sí? Sí, vale. Ben, boas tardes. Moitas grazas aos organizadores por invitarme, en particular a Rosario Álvarez. Teño que reconocer que cando Rosario Álvarez Charo me invitou, me falou desto hai un par de meses, e me dixo que habería que falar unha media hora, polo menos, daquela. Sí, polo menos. E dixen, pero como vou falar? Non, como podo falar deso? Non lle dixen que non. E mentre falaba con ela, estaba pensando no que podría falar e vía que non podía falar da miña experiencia vendo a Ardora, vendo a Ardentía. Eu hai 50 anos xustos, no mes de xullo do 72, pois tive a miña experiencia no Mar da Arousa. Eu era estudante, o sea, era un señorito, ainda que era fillo de mariñeiros, pero quería ir ao mar. Entón pasei todo o mes de xullo andando ao mar, foi unha experiencia moi interesante, pero eu non lembro daquela, a pesar de que din que hai moita ardora no Mar da Arousa, non lembro pola noite. Tamén é verdade que foi un mes con moitísimo nordeste, moito nordeste. Eso pudo contribuir. O que si lembro perfectamente é a ardora, a ardentía, lo hicimos ali, máis ben de día, na luzada, cando xa era o día, sí que lembro, non sei se eran xoubas ou eran tranchos, pero eran bancos dese peixe azul, sí que o recordo ben. O ano seguinte, en xullo do 73, estudando en cuarto, fun a Cariño, ao Cantábrico, a facer un estudio sobre a cultura mariñeira de Cariño, e sí que quería ver a ardora, porque me embarquei unha noite nunha tarrafa, que traballaban a tarrafa, que iban a Sardiña. O que pasa que cando o barco andaba unha milla máis ou menos, e víase os agillóns do Cabo Ortegal, e vía a estaca de Bares, nese momento fun home morto. Nunca me mareara o ano anterior, nunca. A ría da Arousa é bastante lago relativamente, pero ali fun home morto. Entón, despois desa experiencia tan mal esa noite, non quixen saber máis nada. Pois, todo por fora. Así que, experiencia particular, pouca teño. Eu vou vos falar, como indiquei no ese día a Rosario, da ardora e a ardentía na fala mariñeira e tamén na literatura. Tanto na literatura de creación como na literatura científica. O case que ao final teño material para falar unha hora, A ver si falo o cuarto de hora este de marras. Ben, no, xa. No dicionario da Real Academia Galega, en todos os outros dicionarios, a ardora defínese como fosforescencia ou luminosidade das aguas mariñas producida polos movimentos dos peixes ou outros organismos que habitan nelas. Sinónimo de ardentía, en ardentía defínese exactamente igual. O que pasa que a ardentía ten outras acepcións, como é unha calor intensa ou ardor de estómago que non ten ardora. Fixade ben no dicionario da Academia da Lengua Española. A ardora é, máis ou menos como temos definido, fosforescencia del mar, que indica a presencia de un banco de sardinas, e despois hai a ardentía na acepción cuarta, que non é sinónimo de ardora, di especie de reverberación fosfórica que suele mostrarse en las olas agitadas e a veces en la mar tranquila. Antes de entrar no caso do galego, creo que parece interesante isto. Manuel Alvar, no ano 89, publicou o terceiro volumen do Léxico de los marineros peninsulares. A pregunta 517 era: brillo que en la noche produce un banco de pescado. Indo, polo Cantábrico, e despois vendo o Mediterráneo, así, o que se recolle é isto.
En todos os portos do País Vasco a resposta é ardora. En todos os portos de Cantabria, en casi todos os de Asturias, a resposta é ardor. E no caso de Galicia, depois verei con máis calma todo isto, temos por arriba ardor, despois aparece ardor e ardora, logo ardentía, con ardora, e ao final ardente. Na zona de Entre Douro e Miño, e además foi enquisada por Antón Santamarina e Ríos Panís, os mesmos que fixeron a maior parte das enquisas no territorio galego, o que recollen é arda e ardentía nos tres puntos, logo hai unha outra forma máis. E no resto da costa portuguesa, o que hai fundamentalmente é a palabra arda, que ten que ver de arder, a palabra ardentía, a palabra ardente, que é do sur do litoral galego, e moito a palabra branca. Hai despois outras formas. En Andalucía Atlántica, en Ceuta, en Huelva é todo ardentía, en Cádiz arda e arderío, en Ceuta arda, e nas Canarias o nome xeral é ardentía, con variantes da palabra ardentía. No Mediterráneo, o que é un poquinho máis complicado para ver aquí é o do mundo catalán. En catalán, no litoral de Cataluña, é llambrá, que é a fosforescencia ou brillo da superficie no mar, o pico do sol ou do claro da lúa. E despois derivados de llambrejar, que é o noso lampexar ou brillar. En Valencia hai un mundo de formas. Fa arda, que en castellón que arde, lluentor, que brillo, rach, que rayo, llampexar, que lampexar, e logo nos portos de Alicante as formas son baluerna, que eu non sei como pudo significar ardentía, porque o que significa baluerna no dicionario catalán é cousa de moito volume que estorba. No caso das Baleares, ou ben son derivados de llambrejar, lampexar, vilar, ou sobre todo a forma llambru, que, polo que mirei nun dicionario de catalán dialectal, a acepción terceira é brillo vivo e rápido, castelán destello, especialmente o lume fosfórico que se desprende da auga do mar axitado polos remos ou polo vento, ou ben brillo fugaz das escamas dun peixe en movimento. De Murcia ata Melilla, aí o que temos é arda e blanca, arda e blanco, arda, etc. Ben, e pasamos agora ao caso noso. Temos 15 puntos do litoral galego, pero do galego propiamente dito, pero tamén hai unha zona en Asturias que fala galego. Entón aquí hai un atlas moi bo, léxico marinero de Asturias, do que eu tomei os datos, e hai neses 4 puntos todos din ardor. Nos outros puntos de Asturias normalmente é ardor, pero tamén teñen ardora e ardorío. E xa nestas diapositivas que os vou poñer, á esquerda o que está é o punto enquisado para ese léxico de los marineros peninsulares, que é a principios dos 70, 71, 72, 73. E á dereita o que poño son traballos que se fixeron a principios dos 70, pero sobre todo nos últimos anos, tesinas ou, sobre todo, moitos son traballos de curso de doutoramento dirixidos por min sobre léxico mariñeiro. Entón, indo desde a desembocadura do río Navia, que se fala galego, pois ata Cedeira, vede que o común con moito é ardor. Despois, nos traballos máis recentes, aparece esa forma máis moderna, ardentía, pero o tradicional é ardor. Despois, seguindo o Golfo Ártargo, Ferrolterra, Coruña, Sade, esa zona, poucos datos temos, pero os datos que temos son ardor e tamén a forma ardoría. O sea, sobre todo aí. Na Costa da Morte sigue sendo ardor, a forma que aí aparece, como vedes, non? O sea, que ven de lá desde... Pero a partir de Muxía, bueno, xa en Laxe aparece a palabra ardentía. O que pasa é que a palabra de ardentía de Laxe, o mesmo que en Fisterra, non é a fosforescencia ou a bioluminosidade, é o golpe de mar, que non ten nada que ver. En Muxía empeza xa o que é ardentía no sentido que lle damos hoxe. En Fisterra, algún traballo feito na facultade aparece a ardentía con fosforescencia. Eu pregunteille a Alexandre Nerio, que é mariñeira, poeta, e o que me dixo que en Fisterra o que se dixo sempre, ele é mariñeiro, é arder a agua. E a ardentía é sempre unha vaga de mar campal, vagas de ondas de 3, 4, 6 veces
que aparecen, pero sempre mar fondo. Cando pasamos a ría de Muros en Noia e a ría de Arousa, sinto empezar no Porto do Son, non teño datos de Muros mesmo. Bueno, aí o que vemos é que aparece xa a palabra ardora no son, pero xa aparece moita ardentía, ou combinándose a ardentía e máis a ardora. No caso de Cambados, que aí teño moita máis información, cando se fixo no 73 a enquisa para ese léxico de toda a costa española, o informante é ardora. Cando no ano 76 Rosario Alves lle fixo unha enquisa, o mesmo informante falou da ardentía da agua. Eu, no 97, fixenlle, non lle perguntei polo tema, simplemente saiu. Pois aparecía a ardora, o ardor da agua. E a semana pasada, a un mariñeiro de 67 anos, xubilado, pregunteille sobre o fenómeno. El fala indistintamente de ardora ou de ardentía. E no grove a variante ardéntiga. Na ría de Pontevedra e na ría de Vigo, como vedes aí o que é ardora o común, en principio, pero despois a partir de buevo que aparece a forma ardente, indicando combinándose ardente e ardora, e así ata a Guarda, e despois continúa por Portugal. Outros termos, dos que temos poucos datos, pero hainos, blancoiro, que é a ardora, ou branquear o mar, xa van 5 minutos aí, Dios mío. Basta que facer unha excepción pequena, Logo a fogueira que en principio é a fosforescencia, o que pasa que despois por metonimia acaba designando tamén o cardume, o banco de peixes. A ardora na fala mariñeira ten moitas outras acepcións, pode ser o oficio, a arte de pesca, o que se pesca con ele, etc. Lo teño que ir rápido. Unha das partes máis interesantes que tiña aquí foi precisamente agrupar textos da fala mariñeira para ver como ven eles. O sea, en moitísimos sitios úsase arder o peixe, arder o mar ou arder a agua. Posiblemente arder a agua sexa o máis común. E despois hai o ardor, ardentía, o ardente, como vos dixe. Este do Porto de Bares, que di, noutra ocasión de noite, estábamos esperando no porto a posta da luna, pois queríamos ir ao ardor a pescar chicharrón e con lúa non se ve arder o peixe. Ou de Cariño. E se non había lúa, íbamos ao ardor pola noite, buscando onde arde o mar, o de Cedeira. Salíamos ás 3 da tarde para ir ao Axeixo de noite ao ardor, e pois fala de arder a agua. Este texto 2008 é dun mariñeiro, pero ao mesmo tempo un mariñeiro ilustrado, porque fixo un libro precioso, Redes e Peixes. E aquí, curiosamente, nunha zona de ardor, ele utiliza no libro 5 veces a palabra ardentía. Quer dicir que a palabra ardentía estáse metendo no galego escrito e popular dos mariñeiros e non mariñeiros, sustituindo a ardora. Neste de Laxe tamén, bueno, quero ir cortando máis pasando, fala tamén de arder as aguas, sempre aparecen arder as aguas, ardor, ardoría, nese de Ribeira, ardentía e ardora. Quero lervos sobre todo o de Cambados, o de abaixo, este máis recente, porque é máis interesante. O sea, no caso de arriba andou a ardora, pero este xa non di. Eu cando empecé xa tiñan sonda de papel. A vista tamén se vía o peixe cando ardía a agua. Cando había luna non se vía, cando a agua non tiña ardentía non se vía, pero cando o mar ardía vías o peixe, vías o lexos tamén. Se ibas na proa, ibas mirando na proa e vías o lexos tamén, manchas de peixe ca ardora, que agora din que a agua, que a ardora, non sei porque non ten tanta ardensía, dixo, e a agua, non sei por qué. Eu oigolle falar aos que andan ao mar, ao mellor un par de veces o ano, pero antes era seguido, eu acordo sempre a sonda. Bueno, vou saltar. Bueno, aquí o de Canido, bueno, interesante o de Bueudi. Eu teño preparado patelas e cestas de dinamita de rapaz andando a ardente. 2 ou 3 patelas de dinamita cada noite non faltaban. A ardente ibas e onde mirabas peixe, largabas. O peixe mirábase facer como lume, como muxicas, a agua arde, chamanlle ardente, porque hai como muxicas e se sabes que hai peixe. E aquí este Canido e a ardora tanto pode ter a acepción de ardentía como tamén de arte de pesca baseada na fosforescencia. Ir a ardora ou a sardiña da ardora son expresións propias de Canido para designar a pesca desta especie. Na historia do galego escrito, permíteme 2 ou 3 minutiños, porque isto foi o que máis tempo me levou. Meu Deus. Digo, na historia do galego escrito, o sea, afortunadamente temos un traballo que se fixo no Instituto da Lingua Galega na que está documentado desde o século XVI ata agora. Entón, na historia do galego escrito, a primeira documentación de ardora é nunha poesía de Amado Carballo
que é a ardora no sentido, é poético, pero é a ardora fosforescencia, bioluminosidade. El di: a cidade pesca a ardora e diante da súa rede de luces de ouro tomado fuxe a lúa como un peixe. A segunda documentación é de Blanco Amor, que é o título. No título fala da pesca da sardiña. Entón, no título fala da ardora, pero despois no poema fala da ardentía. E as terceiras e cuarta documentación son dun home que é da Asturias de fala galega, Cotorelo Valledor, el diviese castelán falante, o que pasa que ele casou en Vilaxoán. Entón ten unha obra de teatro mariñeiro, onde está todo o léxico da Ría da Arousa, sobre todo de Vilaxoán. Ele aí fala da ardora. Bueno, Paz Andrade, nese poema precioso dedicado a Castelao, fala das luces da ardora branca en cada mastro cando ti volvas polo mare. Isto é unha creación literaria, e no que é o ensaio e a prosa non literaria, que aparece como fosforescencia e con outras excepcións, as primeiras documentacións están nese traballo precioso de Xaquín Lorenzo, que é a etnografía da cultura mariñeira. Despois nun traballo de Vázquez Pintor, que é os vellos oficios, e despois, sobre todo, nuns ensaios de Dionisio Pereira, Foulas e Rouseis, que aparece moitísimas veces esta palabra. Polo que respira a ardentía, o curioso deste termo é que, a primeira documentación do galego escrito de finales do XIX é ardentía no sentido de ardor. Ardor por unha muller, etc. Pero a segunda acepción e as seguintes son a idea do mar bravo. O sea, eu puxen a acepción dos Xerais porque non aparece no da Academia. Sucesión de ondas que o mar embravecido lanza contra a costa formando rompentes de escumas. É curioso que no primeiro gran dicionario galego, que é o de Valladares, de finales do XIX, aparece esta acepción, que despois pasou a todos os dicionarios, a todos, incluído o da Academia que acabou na palabra cativo. E os primeiros escritores utilizan así, por exemplo, nos contos, na prosa de Luís Freire, el di: as ardentías, cada vez máis altas e máis bruentes, comenzaban a banquear o longo. E outro: sunha daquelas ardentías, unha daquelas bulantes marexadas chegase a romper sobre a popa do falucho. Ou Pondal, o noso Eduardo Pondal, no seu as di: ante as proas vencido o océano, levanta as súas arxentes ardentías, levando aquelas o granxero hispano, cortando van as non cortadas vías. E hai moitas máis, pero alá nos anos 50 tamén, a traducción dun cancionero da poesía céltica de Fernández de la Vega de Piñeiro tamén. Non hai praia contra quen creben ardentías, ou vin o salvaxe balbordo das ardentías. Pero, por suposto que hai tamén, aquí puñemos como define esa ardentía un mariñeiro de Laxe. A ardentía do mar son 3 golpes de mar. Outro mariñeiro de Laxe di: cando vai romper un golpe de mar, esa é a ardentía. E o mariñeiro de Fisterra di: en Fisterra non se usan as palabras ardentía e ardora, mar da ardentía é o mar de fondo, a vaga de mar campal, que non son 3 ondas, adoitan ser 5, 6, 7, e que as ondas van medrando cada vez ata que desaparecen e ven a calada. Por suposto que na creación literaria galega existe a ardentía como fosforescencia, ou luminosidade. A primeira de Blanco Amor, a segunda outra vez no teatro de Cotorelo Valledor, e despois hai moito na poesía. A mí o que me choco de Bernardino, porque ele utiliza moitas veces a palabra ardentía e define en Cangas, pero, sin embargo, cando se fixo a principios dos 70, o cuestionario ali, o que se recolle é ardente. Non sei se é que tamén se usaba ardentía. E despois, no que eu traballo... Un minuto. Traballo non literario, pois tamén aparece, sobre todo Luís Pereira. E ora xa remato. Resumindo un poquinho o que vos acabo de dicir. Na fala mariñeira, tomando datos de 40, 50 anos, o sea, recentes e máis de primeiros dos 70. O que vemos é desde Ortigueira, Coaña, o sea, alá en Asturias, Asada, ardor é xeral, a ardor aparece, a ardoría, e a ardentía empeza a aparecer recentemente en Cedeira, por exemplo. De Laxe ao sardiñeiro Fisterra, ardor é a forma común e a ardentía pode ser fosforescencia ou golpe de mar. Do Porto de Sunga con Barro, ardor e ardentía comuns, ainda que nos datos que temos de Portonovo dos anos 70 e de agora, vemos que agora aparece ardentía. De Bueu a Guarda, ardente é prácticamente normal, e ardora menos, e a ardentía empeza a aparecer en sitios como Panxón. Na prensa, eu vin nos últimos meses, sobre todo na Voz de Galicia, traballos que estaban en castelán, entón falábase da ardora, claro. Pero eu que si noto é que ardora é unha forma nosa. O que pasa que moito máis nosa é ardentía. Nosa é portuguesa. É iso que debe estar explicando que moita xente utilice moi conscientemente a ardentía e non a ardora. Iso vese moi ben na poesía.
hai moitísimos poetas que utilizan a forma ardentía, aínda que non a teñen na súa... E logo despois, na prosa non literaria, xa vos comentaba de ese libro de Redes e Peixe dun mariñeiro de Cedeira, que utilizan en todo o libro 5 veces a ardentía, ou sea, a forma moderna do galego común literario, e unha claror. A obra completa de Bernardino Graña titúlase Ardentía. A nosa revista, a Revista Galega de Cultura Marítima de Culturmar, cando a fundamos no seu día, o nome que lle puxemos non foi Ardora, puxemos Ardentía, igual que a Nova Ardentía, e demais. O sea que eu creo que, aínda que Ardora é galego, debemos usar e potenciar máis a forma ardentía, porque é diferencial e porque é inequívocamente galega. A outra pode sela ou non, aínda que Ardora está claro que o é. E máis nada, sinto así... Moi agradecido pola música.